A Deputación de Pontevedra presume da súa capacidade para captar fondos europeos. A institución provincial está a impulsar 26 proxectos que mobilizan 43,7 millóns de euros, dos que máis de 32 millóns proceden de fondos comunitarios. Témonos convertido a nivel nacional nunha das administracións provinciais máis dinámicas na captación de fondos europeos. Isto é froito dun traballo que combina o liderado institucional con toda a capacidade técnica e de cooperación con outras administracións e entidades. O destino destes fondos é variado, dende a transición enerxética e a innovación ata o turismo sostible, a digitalización ou a cooperación transfronteiriza. Son proxectos como Máis Renovables, Máis Aqua, a Liña Conecta Rural ou o proxecto Máis Rueiro. En 15 dos 26 proxectos europeos nos que traballa a Diputación somos beneficiarios únicos, o que evidencia tanto a solvencia na xestión da Diputación como a confianza das institucións europeas no ente provincial. Con este balance previo ao Día de Europa que se conmemora mañá, 9 de maio, a Deputación pon en valor a importancia destes fondos. Neste Día de Europa, eu quero aproveitar para subliñar a importancia que é para nós, para a Diputación, para o conxunto da provincia, o feito de formar parte dun espazo común e compartido como é a Unión Europea. Unha unión que fai un esforzo importante na disposición de fondos, pero que hai que saber captalos. E aí está o valor desta casa, da Diputación de Pontevedra, na presentación de proxectos solventes, na captación de fondos e na súa execución. Dende a Administración Provincial sinalan a anticipación, a colaboración e a orientación a resultados como os piares deste modelo que permite transformar os recursos europeos en proxectos concretos.